Rematado o pleno, o turno para o escano cidadán. Hai dúas peticións. Imos comezar coa señora Pérez Campos. Dona Marta Pérez Campos, por favor, ocupe o escano cando queira. Pode iniciar a súa intervención. Como saben, as intervencións do escano son de 3 minutos, aínda que somos flexibles no tempo. Estimados concelleiros e concelleiras, a Asociación Sociocultural Campo de Pena recibe o nome dun lugar moi importante para o noso barrio, que é o Campo de Pena, que desgrazadamente desapareceu pola construción da autoestrada do Atlántico. Neste espazo facíanse as festas, a xente ía facer deporte, tomar o sol, merendar... En definitiva, era unha parte moi importante para nós. Esa tenra lembranza acariñou a creación da nosa asociación, que ten realizado desde a súa presentación pública en maio do 2018 multitude de actividades de animación e formación coa xente do barrio, preocupándonos principalmente pola nosa xuventude, que non ten instalacións onde pasar o tempo. Púxose en marcha un clube de lectura, proxectáronse filmes, charlas sobre o medio ambiente, encontros con mulleres do barrio cara á recuperación da súa historia, obradoiro de elaboración de xabrón, estudo da situación cultural da zona, excursións, merendas, concursos fotográficos, moitas reunións con actores sociais encamiñados a ternos en conta na cidade das TICs, diversos encontros cos nosos representantes públicos para reclamar as infraestructuras que non temos. E un longo etcétera de actividades, tendo en conta que non temos recursos de ningún tipo. Carecemos dun local onde reunirnos e levar a cabo os nosos proxectos. Carencia incrementada polo peche do centro cívico. Campo de Pena fixo varias solicitudes ao Concello e enviou dito escrito a diferentes formacións políticas onde pedíamos que se nos cedera temporalmente un local exterior situado no mercado municipal de Palavea, local que, por certo, leva anos baleiro, ou ben compartir o amplo local da Asociación de Veciños sen que supuxera interferencia nin obstáculo nas actividades de cada unha das asociacións. Seguimos sen recibir resposta algunha. Somos a única asociación sociocultural no noso illado e abandonado barrio. Queremos facer tamén mención das grandes carencias de todo tipo, nomeadamente socioculturais e participativas, do noso barrio de Palavea, e a ausencia de entidades como a nosa que actúen nel tentando fortalecer o tecido cidadán. Grazas por esta oportunidade e desexamos unha acollida positiva da nosa solicitude. Grazas. Moitas grazas, señora Pérez Campos. Vaille contestar a concelleira de Igualdade e Benestar Social, a señora Neira. Gracias, señora alcaldesa. Bueno, pues buenas tardes ya, Marta. Agradecer, lógicamente, que hagas uso de este escaño ciudadano y agradecer, lógicamente, como cualquier otra entidad, el trabajo diario que además has relatado y que a la luz de lo que has comentado es constante. En el tema de los locales y en el tema de las peticiones de los locales que se hacen por parte de las entidades, no es una petición aislada, y hay un número importante de entidades que llevan muchos años ejerciendo su actividad en esta ciudad, que tampoco, desafortunadamente, no tienen acceso a un local de carácter municipal. Desgraciadamente, el número de locales que tenemos no es infinito y en los tiempos en los que corren es una mala época, fundamentalmente, porque los centros y todos aquellos locales de los que nosotros dispongamos en esta época de segunda oleada de COVID tienen que estar sujetos, evidentemente, a las necesidades prioritarias que pudieran surgir. Esto es así tanto en el barrio de Palavea como en cualquier otro. No estamos exentos de que mañana se nos pueda solicitar por parte de algún instituto, por parte de algún colegio, para hacer desdoblamientos, como viene sucediendo, y eso será prioritario, de la misma manera que será prioritario, lógicamente, establecer en el centro cívico algún tipo de servicios. No obstante, y una vez que se vuelva a una normalidad que permita hacer actividades con frecuencia, sucederá lo mismo que ha sucedido hasta ahora, que es que habéis tenido acceso al centro cívico cuando así se ha requerido para la realización de las actividades y como como se hace con cualquier otro tipo de entidad, siempre que no entre, lógicamente, en contradicción, bueno, pues con los servicios que presta el propio centro, con las actividades que están diseñadas, lógicamente, desde el propio centro. Por lo tanto, nuestra disponibilidad, bueno, pues para avanzar en alguna solución al respecto, no obstante, para no caer en prometer cosas de difícil cumplimiento, por lo menos a corto plazo, deciros eso, que estamos en un momento en que todas las instalaciones municipales están sujetas a esta nueva normalidad que nos hace, bueno, pues tener que tenerlas reservadas para bueno, pues posibles usos de carácter prioritario en el ámbito de la conciliación, en el ámbito de la educación o en otro tipo de cuestiones. Muchísimas gracias. Moitas grazas, señora Neira. Moitas grazas, señora Pérez Campos, pola súa participación dende o escano cidadán.